Empezou a súa carreira formativa aquí fai moitos anos. Non vamos a decir cando. Pero... Sí. Cando ti comenzaches a estudiar aquí non se podía rematar. De aquela non era ni siquiera un ciclo, era unha formación de 2 anos. 2 anos. Pero ti querías facer un pouco máis. Para iso, tiveches que marchar fora, e non cerca. Tiveches que marchar moi lonxe. A donde fuches? Pois eu fixen o segundo ciclo da EFA que se facía en Córdoba. Antiguamente a EFA eran 2 anos aquí, 3 anos que enseguía, e as persoas que queríamos seguir facendo formación profesional nos íbamos para Córdoba. E ali foi onde terminei o ciclo completo de formación profesional, sí. Canto se tardaba en ir dende Galicia ata Córdoba? Pois, mira, collíamos o tren en Porriño en Vigo, porque daqui marchábamos 3, enlazábamos en Ourense con 3 alumnas da EFA de A Coruña, e nada, chegábamos pola mañana a Madrid, e ali esperábamos hasta coller o talgo pola tarde que nos levaba a Córdoba, pero bueno, pasábamos fenomenal, metíamos as maletas en consigna e nos a disfrutar por Madrid, sí. Xóvenes, pois moi ben. Estupendas experiencias, a verdade que foi increíble. Logo, comparte coas novas xeracións, porque agora, pois igual, estarían aloxados, non? Nalgúna residencia. Como era a vosa vida nese momento? Con que vos aloxabades? Aloxados non, é que o CPR era, vivíamos dentro do colexio, era un internado. Entonces estábamos ali desde setembro que entrábamos hasta o Nadal, nos viñamos no Nadal de vacacións, volvíamos despois de Reis, volvíamos para Galicia en Semana Santa, retornábamos e despois no verano volvíamos outra vez, co cal nos pasábamos pois moito tempo de viaxe, de aí que lle teña tanto cariño o mundo do tren. Sempre digo que hai que construir máis vía, menos coche e máis tren, pero bueno, temos o que temos, claro. Non fracaso non. Cando ti pensas na EFA, a Cancela, no? E nas EFAs, que palabras, que valores veñen a túa mente? Moitísimos valores. Eu, de feito, sempre estuve moi implicada, xa ao salir pois de Córdoba, seguín en contacto co comité xestor, un pouco coa dirección da EFA. De feito, recordo Nieves, Maricarmen Gil, e as profesoras e as directoras todas que pasaron por aquí, Nidia, Geni, que non está aquí, co cal eu seguín en contacto, e pois eu penso que a EFA non só foi, que teño pouco que decir, porque acaban de decir todo, é dicir, non é só formación nas distintas materias que se aprende, sino tamén os valores tan importantes que definen a EFA, porque ao final a EFA, as siglas dicen Escola Familiar Agraria. E a familia ao final, que che aporta unha familia? Pois che aporta moitísimos valores, desde honestidade, responsabilidade, solidaridade, moitísimas cousas que a EFA enseña e que nos axudan, eu penso, que a ser mellores profesionales e mellores persoas. Aquela profesión, de feito, eu que agora estou un pouco en contacto con empresarios e tal, cando me dicen, eres antigua alumna da EFA, e digo, pois sí, pois todas as persoas que fan as prácticas aquí da EFA, a verdade é que o recordo que temos é espectacular. Porque sí, porque teñen unha presencia e unha esencia que iso, pois, dice moito do centro, sin lugar a dudas, sí. Perfecto, pois moitísimas grazas.